Acompañada da alcaldesa Inés Monteagudo, a conselleira de Política Social Fabiola García realizou unha visita ao centro sociocomunitario para coñecer in situ as principais deficiencias que presentan as instalacións. Alí anunciou unha partida duns 180.000 euros para a reforma do edificio, destinada á renovación da cuberta e á sustitución das carpinterías exteriores da planta baixa, así como a adaptación dos aseos para persoas con mobilidade reducida e a instalación dun novo sistema de calefacción. En definitiva, unha aposta máis da Xunta de Galicia para continuar traballando no benestar das persoas maiores que se sintan cómodas vivindo en este concello, e a Xunta de Galicia tamén continuará mellorando, como non podía ser de outra forma, o noso centro de día, que ten o Concello de Muros, que forman parte da rede autonómica ao que acuden moitos usuarios cada día para mellorar, para facer exercicios, estimulación, en definitiva, que se sintan cómodos vivindo no seu concello e continuar mellorando pouco a pouco a súa calidade de vida. A rexedora Muradá agradeceu a rápida resposta da Consellería a estas demandas. É un centro que, como vedes, está enclavado no corazón do casco histórico muradán, que ademais agora celebramos tamén os 50 anos da declaración do Conxunto Histórico Artístico da Vila de Muros, e, bueno, unha actuación que pon de relieve a beleza deste patrimonio, ainda que tamén os inconvenientes que ten estar en esta zona que tamén ten os seus, porque é unha zona de moita agua e con algúns problemas que teñen que solucionar. Na actualidade, o centro que dá servizo a uns 40 usuarios aproximadamente, como o resto de instalacións deste tipo en toda Galicia, permanece pechado debido á actual situación sanitaria derivada da pandemia.